hai que vir preparados como para ir a ver. Tem que ir un orden de parar. Más. Sí, de frente non te pones. E logo como lle puñete, hai que quitar esa de arriba, hai que quitar. Cerra, cerra. Ainda non o comeron, caralho. Pero quita alces. Bótalle fume, un que quita e outro que bote fume xa. Bótalle fume pola piquera e por aí. Bótalle pola piquera tamén. Na piquera pei. E aí? Tu bótalle aí fume. Ai, que fume. Bótalle fume pei. Era un tempo que che mata. Pero bota fume, non andes con... Tu bota fume. Non lle des a volta que che vai caer Fume non as mata, non? chisme de arriba. Non. Deixas así medias atontadas. E cando lle pasa o fume, eles xa espabilan despois. Bota fume para que baixen para baixo. Bótalle fume que así elas baixan para de abaixo. Tu bótalle fume. Claro, Según lle vas botando fume, elas van para baixo. Que non salen para fora. Isto tiña que Home, algunha sale. mandalo á televisión. Bótalle fume. No, máis fume que isto non hai. Vamos, Que si van para baixo. vamos. Sigue botando. Vai seguir botando fume todo, tío. Bótalle fume, pen. Mira, a estas, todas, non hai unha... Non baixa. Baixan porque lle botas pouco. Bótalle fume. E vai, a unha roxa foi aí pegada. Pois mellor. Quita ya. Quítelles. Hai que poucas... Falta un. Nada baixo teñen por moito. Bótalle fume nesta acá. Non iba unha pegada aquí. Non borrou. Venga, me poño chirmallas. Pero saca de borrou de aquí. Pero volvederlle poñer o coixón. Sí. É para que? Non, queixo quita. Quítale. Ponlle ao lado que se metan, que van Pois para lá. entonces bótalle fume. Bótalle máis fume para que baixen para baixo. Andan salindo por Arriba. Andan salindo por abaixo tamén. Home, claro. Fume está acabando. Tu botalle aí ben fume para que baixen. Entón está sacando, Luis. Eu penso que sí, que aí que... Eso hoxe está mellor abaixo Hoxe todas. están mellor solo coa de baixo. Poñe chirma. E anda unha. No, aquelas van vir para aquí, Hai que comida hasta o carajo. Non pois sacamos e poñemos de outro. Aquela é de máis fresco. Onde a tes? Teño ali. Está aquí. Aquí. Esa non é esta Pero de se vai aquí. tedes que lle poñer a outra. E logo esa non ten nada. Esta de aquí. Este non ten nada. A esa non ten nada. No, esa non ten nada. Pero podemos deixar aquí esa. E logo, porque por aquí vamos andar levando, que aquí non se derrama. Non, vou poñer aí para atrás onde non chova, que non... Non, poñemos lá aquí, por riba. Tamén, por riba desa. Se non ten nada... Camilo teñe dúas. Bo, O Camilo que teño que ir a... E aquí non hai nada. eu teño dúas porque... Olvideime, levei o Ai, mel. que si Levei o saben. mel e olvideime de volver un delas. Deillas que quedan aí han de salir elas e van para outra. Van para outra. Bueno, pois, Ainda tiñades que, eso tedes que poñelo máis para lá, o da cá. Por se as caso sale algún... Sí. Pode salir algún examen que Examen. quede xa sin movelas. hai que dar salir as dúas pratas. Hai que abrir eso. Abrir yo. Antes las pones algo. Aquelas estas quedan Ponlle eso aí, abertas. ponlle eso aí. Y que ya tapa, mira como que. Que debe haber un buraco. Ponlle a tapa, que se non Ponlle pode a che salir tapa. para fora. Quero ver subir, carajo. Hasta ahora... Pero non subiu ningún. Hasta Xa teñen subirá. frío e non che suben. Abre ya tapadera esa. Vou abrir aquí estas e poño ali por diante. Que me rei vai carajo. Caralho, Ui, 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 botalle fume, ten. Fumegas.